Ola, vou falar das teses ou contidos que sosterei na mesa coordinada por Antía Otero, crear dende a fiestra, que considera, bueno, pois internet, os blogs en concreto, pero internet en xeral como un novo espazo de creación. Marshall McLuhan dicía que as ferramentas, que nós damos forma ás ferramentas e logo estas dannos forma a nós. Dende o principio a min internet pareceume xa non un simple medio de comunicación ou unha ferramenta pois para estar en comunicación, en relación cos demais, senón un novo xeito de nos relacionar entre nós co mundo. Desa maneira pois o considero eu. Quero dicir que é un oco profundo, unha marca profunda, creo que a que vai deixar, non, internet nos nosos brandos cerebriños. E, por exemplo, con respecto ao blog, no meu caso sempre considerei un espazo exterior no que non depender tanto da miña presenza física para deitar un discurso, para deixar un discurso, senón facelo pois a través dunha fiestra precisamente virtual, non? Na que estou e non estou de alguna maneira, na que estou ensaiando ou utilizo como campo de probas ou como ensaio, pero non se require a constante presenza física do autor, que é algo que creo que é bastante cansado e que é unha das facetas que precisamente colisionou ou detonou internet, non? Esa autoridade constante, a autoría constante. A libre circulación de ideas é algo que pon a proba, creo que un individualismo xa receso. Por outro lado, hai xente que utiliza internet e os seus blogs en concreto como plataformas para deixar ver unha obra, en xeral sempre como un complemento dunha obra a maiores. Creo que ata o de agora hai poucas obras literarias, xa falando en concreto de literatura, que se sustenten únicamente nunha obra de blog. Sempre hai publicación en papel ou en revistas, algo, digamos, analóxico ou que existe no mundo real, a parte do blog. No meu caso, interésame tamén utilizalo como laboratorio, como un campo de probas, de ensaios, tamén como unha base de datos de obras digitalizadas. A iso aspiro que se convirta, non? É dicir, que calquera que queira buscar algo do que teño publicado en papel, pois poda tamén atopalo aí, polo menos unha boa parte, non? E, por outro lado, internet, xa en xeral, non? Como ese mundo aparte que supón, creo que é un grande estimulador, un broncodilatador, un narcoléptico, un neuroléptico, pero non no sentido de adormecer para mal, senón no sentido de hipnotizar. E tamén un grande estimulador pola grande confluencia de ideas, non? Xa non vou falar do que supuxo a nivel político, non? Do que supón a nivel político as redes sociais. Simplemente a nivel literario pois supón un cambio extraordinario, non? E, en fin, malia todo o escepticismo co que queramos ver todo o que se produce na rede, que ás veces o hai, creo que en xeral todo o que funciona na rede está condicionado polo de agora, polo entusiasmo, ou está caracterizado polo entusiasmo. É dicir, hai unha grande enerxía volcada aí, e iso creo que redunda en beneficio do que é a literatura, non? É unha mutación positiva para ela.